O encarecemento dos materiais frea a construción de vivenda nova no Barbanza, por iso o máis habitual é apostar pola reforma e a rehabilitación de inmobles xa existentes. O mercado inmobiliario non rexistrou un gran crecemento nos últimos anos pola falta de promoción de nova vivenda na comarca. Recentemente non se está a ver como se construen novos edificios ou zonas residenciais, e unha das causas é o incremento económico que ten na actualidade levantar este tipo de inmobles. Que pasa na obra nova? Na obra nova falamos de residencial, verdad? Privado, non? Porque están as edificacións, están as naves industriales, está o sector industrial. Pero o que é a vivienda, obra nova de vivienda, é moi caro construir unha vivenda hoxe en día. É moi caro. Os materiales son moi caros. Que é o que se está facendo? Rehabilitando, reformando o que xa existe para equilibrar un pouco. Hai obra nova, por suposto, pero non con esa alegría. Xa que lamenta que hoxe en día construir unha casa elévese moito no apartado económico. Entre aislamientos, ventanas, que as instalacións tamén, que ahora hai máis exigencias. A xente botase atrás, botase un pouquinho atrás, pero sí que siga habendo moita reforma, moita rehabilitación, vale? Obra pública tamén hai, darlle outro uso ás edificacións antiguas. Entonces, estáse generando coas axudas de Europa, as axudas da administración, vai habendo traballo. E non che digo nada da industria, a industria sempre. A pesar deste incremento dos prezos, séguese a promover a construción de vivenda, sobre todo unifamiliar. Dependendo en varios sectores ou cidades, como Pontevedra ou Santiago, que siguen construindo edificios residencial privado, verdad? Promotoras, hai promotoras moi importantes, gallegas, que están aí, porque teñen salida, están construindo de forma de calidad, non segunda vivienda, de calidad, 3, 4 habitacións, cun servicios, salas de reunións nun edificio que era inviable, era impensable. Danlle outro, tamén ten o seu precio, non? Pero xa, pois vai para diante. Eso que hai que construir con calidad. E a vivienda unifamiliar, pois é o que ten. Hai que ver un pouco na situación desa familia, verdad? Dese posto de traballo que ten ese pai de familia ou nai de familia. Para afrontar os proxectos. Está en 1.800, 1.900 euros o metro cuadrado. E dai para arriba, en función das calidades que queiras meter á casa. Xa que apunta que nos últimos 5 anos os custos para poder construir unha casa incrementáronse notablemente. Sobre todo nos aislamentos. Todo o que son materia de química, produtos químicos que importamos, aí carecésenos moitísimo, os aislamentos. A ver, a carpintería, vale? O ferro. Todo, prácticamente todo. Así que, dependendo, que non é todo un mismo porcentaje para todos os produtos, vale? Pero sí que houve un incremento importante en todos os materiales. E recorda que outra das vías que se están a explorar para contar con máis vivenda é reformar construcións a medio facer ou propiedade da Sareb. É outra liña, non? É outra liña de traballo que sí que vai tendo o sector. Eso que arrastra pois a albañiles, constructores e todos os afines á construcción como as empresas instaladoras e os técnicos. Así que todo vai en ese sentido ben.